Lectura do Santo Evanxeo segundo San Marcos. E púxose de novo a ensinalos á beira do mar. Tanta era a xente reunida ao pé del que tivo que subir para sentar nun bote fondeado no mar, mentres o xentío estaba en terra na ribeira. Ensinoulles moitas cousas en parábolas e instruíaos así: escoitade, dunha vez saiu un labrador a sementar. Resulta que, ao botala a semente, parte dela foi caendo polo camiño adiante. E viñeron os páxaros e comérona. Outra caeu entre as pedras, onde apenas había terra, e naceu de contado, porque a terra non tiña fondura, pero non ben saiu o sol, queimouna, e como non tiña raíz, secou. Outra parte caeu na silveira, e ao medraren as silvas, afogárona e non a deixaron dar froitos. Outra caeu en boa terra, naceu, creceu e chegou a dar froitos, o 30, o 70 e aínda o 100 por un. E concluiu: quen teña oídos para oír, que escoite. E continuou: se non comprendedes esta parábola, como ides comprender todas as outras? O sementador sementa a palabra. Os do camiño son aqueles nos que se sementa a palabra, pero cando a escoitan, ven Satanás e a repañala. Da mesma maneira son aqueles que de seguida reciben a semente con alegría, pero pásalle lo mesmo do que a sementada entre as pedras, por non teren raíces e seren inconstantes. Mal veñen as dificultades ou a persecución por causa da palabra, de seguida abandonan. A outros pásalles como a semente caída entre as silvas. Estes escoitan a palabra, pero moi asiña as preocupacións do mundo, o engano das riquezas e mailas ambicións asolágana, afógana e queda sen froito. Pero os que reciben a palabra en boa terra, eses escoitana, acóllena e dan moito froito, uns o 30, outros o 70 e outros o 100 por un. Palabra do Señor. Jesús di que o home é como a árbore, porque o home, como a árbore, produce froito, pero o home que é bo non pode producir maldade, e o home que é malo non pode producir o ben. Hai unha maneira de coñecernos, e é polo que facemos. Podemos creernos bos, pero se facemos o mal, somos malos. Como tamén poden dicirnos malos, pero se facemos cousas boas, somos bos. O que quere dicir que o ser, o facer son o mesmo, e non se poden separar. Mellor de bandito que o home é, coñécese polo que fai, e o facer paréceme a min que é o mesmo que dicir a maneira como un comportase cos demais. Segundo as nosas relacións para cos demais é que seremos dunhas maneiras ou doutras. Dá froitos bos o que fai a vontade de Dios, ou sexa, o amor é o que actúa segundo o amor
non pode dar froito malo. É o que non actúa como Deus quere, é o que actúa segundo o egoísmo. E ese non pode dar froito bo. Digo eu que a palabra seo é para facela. Facer cos demais o que un quere que fagan con. Segundo Jesús, niso resúmese a palabra de Dios, a lei e os profetas. E o dicir Señor, Señor, parece que é orar e tamén confesar que Jesús é Deus, pois en grego a palabra Señor é dicir Kyrios, tamén quere dicir Deus. E o primeiro recoñecemento que se fixo da divinidade de Cristo despois da súa resurrección foi aplicándolle a palabra Kyrios, pero segundo Jesús, nin o invocalo nin o creer na súa divinidade, é dicir, creer en Cristo como dicimos nós, danos a salvación, senón o facer o que El di. Este Señor, Señor, lémbranos tamén a aquelas virxes que quedaron fora da festa e que, segundo o Evanxeo en grego, era iso o que gritaban, Kyrie, Kyrie.